Ola, son Belén, actual presidenta de Meigas e Trasgos e compoñente do grupo de adultos de Meigas e Trasgos. Eu son Iván, vicepresidente tamén de Meigas e Trasgos e tamén compoñente do grupo de baile de Meigas e Trasgos. Meigas e Trasgos é unha asociación cultural sen ánimo de lucro que se adica sobre todo á música e baile tradicional galego. Fundouse no ano 1971, realmente empezou ca Noite Meiga, que creo que o primeiro ano foi no 1969. Foi gracias á súa fundadora, Carmela González Ruiz, que empezou buscando pequenos por todo o pobo, para empezar con baile, con música, e desde aquela, pois, hasta agora. A verdade é que hoxe en día pois, é un pouco unha mistura de festa, de espectáculo, de tradición. Sí que é verdad que a nosa función principal é fomentar a cultura galega a través do baile e a música tradicional, pero, bueno, nós temos un evento que é a Noite Meiga, onde pois, tamén temos esa parte de festa e de espectáculo. As actividades que desenvolvemos ao largo do ano, pois temos unhas actuacións principais que son sempre todos os anos, polo Nadal, Anticuario, San Isidro, San Xoán, a Noite Meiga, que é a principal, e, bueno, a partir de aí temos actuacións que nos chaman de fora e intentamos que levar a todos os grupos, que como este ano temos tantos pequenos, intentar leválos a todas as actuacións que podamos, principalmente motivalos a eles. A ver, nós, en principio, a maneira de organizarnos que temos para despois podernos presentar ante un público nas actuacións e demais, bueno, pois temos habitualmente, durante todo o ano, temos clases tanto pola semana como durante o fin de semana. Temos un grupo dedicado a simplemente a pandereita e cantareiras. Depois tamén temos un grupo onde fomentamos a música tradicional a través de instrumentos como pode ser a gaita, o tambor, o bombo. E pois tamén, que son as máis comuns e as máis abundantes, son as clases de baile, onde actualmente temos 4 grupos de nenos e pois temos un grupo de iniciación así para adultos. Pois tamén temos o grupo de perfeccionamento, que é onde estamos pois os que levamos tantos anos. Se tuvera que definir a Meigas e Trasgos nunha palabra ou nunha frase, teño clarísimo, Noite Meiga. Bueno, pois é unha festa onde todo o pobo se involucra nela. Non hai ningún sarrián que hoxe en día non conozca a Noite Meiga. É unha data marcada no calendario de todos os sarriaos. Sobre todo, ten unha parte moi importante que é o epicentro da festa, que é quizás a parte, por decirlo así, máis espectacular da festa, que é a danza da Noite Meiga, onde pois 5 trasgos e 11 meigas bailan ao redor do lume, facendo como un pequeno conxuro de desamor debido, bueno, pois a unha lenda que hai sobre esas meigas e esos trasgos que están bailando ao redor do lume. Esa lenda pois, é un fillo dun señor feudal, se namora dunha rapaza e resulta, bueno, pois, que a rapaza era meiga. Entón, que pasa? Que os pais, lóxicamente, cando se dan conta, esas mulleres, aínda que hoxe en día se poderían considerar mulleres extremadamente inteligentes e sabias, pois, sin embargo, bueno, entre que eran mulleres e sabias, pois era algo que na época pois, tampouco gustaba moito. Entón, pois, os pais non querían que estivera con esa rapaza. Entón, para separala da rapaza, o que fixeron for mandar o seu fillo pois, a estudiar fora. Entonces esta rapaza, en canto se deu conta de que o seu namorado xa non estaba, pois chorou e chorou e chorou e dixe que desas vaguas naceu o río Sarria. Para luitar contra ese desamor, o que fixo esa meiga foi reunir a todas as meigas e outras trasgos da comarca que se reunían e se reuniron o último sábado de agosto, por eso se siguen reunindo o último sábado de agosto, pois para justamente eso, para facer un conxuro de desamor, espantar os malos augurios, e ao mesmo tempo, pois, nós o que intentamos tamén nesta danza é que eses malos augurios tamén desaparezcan da xente que acude a poder ver a danza da noite. Bueno, pois esta festa naceu fará 55 anos, máis ou menos. Naceu como unha festa romería, como unha cena romería. Era o primeiro ano tamén da actividade da asociación. A modo de festa de remate de verán, pois o que se fixo foi pois, un pouco mostrar o traballo feito da asociación, a veciñanza de Sarria, durante ese ano.
É importante que manteñamos as nosas tradicións, tanto a música como o baile, porque ao final son partes intrínsecas de nós como galegos, como parte desta comunidade que somos Galicia. Entonces, manter o que fixeron nosos antepasados é unha maneira de identificarte dentro dunha sociedade. E ao final, pois, é importante sempre manter as raíces, eso sin duda, pero sempre tamén dando un pasiño máis e facendo algo polo que tamén nos vexamos, é dicir, as nosas xeracións se vexan representadas nun futuro, pois cando nós teñamos os nosos netos que tamén digan, pois isto era o que nos facían os nosos avós. Entonces, hai que manter a tradición e ao mesmo tempo darlle unha pequena evolución. Considero que é importante que a tradición este relacionada ca modernidade. Hoxe día creo que hai grupos expoñentes que a xente nova les gusta, lles gustar a música tradicional e demais. Ao final, pois, o que sempre queda, o importante, é que as novas xeracións coñezcan esa música tradicional. Pois que é modulada hacia algo máis moderno, pois perfecto. O importante é que a raíz galega e a base galega sempre este aí. Está claro que Sarria hoxe en día a nivel cultural é das localidades expoñentes de Galicia. Só hai que pensar que dende maio hasta setiembre non hai un fin de semana onde poder meter algo a nivel cultural. Eu creo que é un representativo moi importante da cultura que se move ahora mesmo en Sarria. Temos moitas asociacións, a veciñanza ten ganas de participar encima neses eventos, entonces non podemos máis que estar agradecidos de vivir onde vivimos, porque temos un pobo que realmente a nivel cultural avanzou moitísimo e somos, pois eso, un dos expoñentes galegos actuales. Pero eu penso que Ultrajazz Usella está facendo unha labor importantísima. En Sarria, por exemplo, a nivel cultural é que abarca con todas as asociacións que hai, o sea, estamos colaborando todos, e claro, abarca infinidade de cousas. Para mí que Ultrajazz Usella para mí é fundamental a nivel que está difundindo a cultura, pero a grandes rasgos. Bueno, eu animaría a toda a xente que queira bailar, tocar, que, a ver, aparte de que é maravilloso, o sea, seguir as nosas tradicións, únete como grupo, o sea, é que é importantísimo. Nós, por exemplo, temos varios grupos, o sea, nós somos amigos, pero amigos dos de verdad. O sea, únete á tradición, disfrutas das actuacións, faz amistades, porque realmente de aí nacer, o sea, nós polo menos en Meigas hai amistades de toda a vida. Faise grupo, faise unión, faise todo. Creo que todo é positivo, todo é positivo. Somos unha gran familia, a familia Meiga. A familia Meiga, efectivamente.